O AVE a Galicia é o AVE para 6 millóns de persoas. E por iso queremos agradecer os 3.000 millóns de euros consignados para o AVE a Galicia, para o AVE ao noroeste. E queremos agradecer tamén os 850 millóns de euros consignados para finalizar, como está finalizado, o AVE do Eixo Atlántico. E queremos tamén agradecer os 1.200 millóns de euros consignados en Galicia para as autovías. Como se ve, hai máis de 5.000 millóns de euros en infraestructuras nestes últimos anos, sin contar as infraestructuras que o Ministerio do Fomento e a Ministra Pastor protagonizou nos aeroportos e nos portos galegos.